Creo que habredes visto que estou dentro dun círculo de pedras. Eu creo que Mari, que o fai todo moi ben, foi capaz de demostralo. Mirai, estou nun xesteiro. Que é o xesteiro? Estou na Serra do Suído, estou aquí no sitio conhecido como Xesteiro da Eiroa, por aí abaixo estaría Ferventa, a Eiroa, na parroquia de Laxe. O xesteiro era un sitio sempre na parte alta desta llanura, como vedes por aí, ademais, bueno, eu desde aquí estou vendo manás de cabalos e de gando, e nas zonas máis altas de estas colinas que vedes se facían uns cierres, normalmente eran pedras de chanto ou muros tamén de cantería, e moitos deles había incluso un cubillo. Este posiblemente formaba parte de un cubillo para abrigarse as xentes que estaban no monte. E as horas puntas do día, cando o sol petaba fuerte e os ataques de moscas, tamáns, o gando eran moito máis fuertes, moito máis agresivos, se collía o gando que estaba na parte baixa, normalmente onde estaban os mellores pastos, os mellores prados, se subía a esta parte elevada, ás horas puntas, a hora do mediodía, e podíamos dicir que, en certa maneira, o nombre di, facía a siesta. Se ponían aquí, nestas zonas altas, polo aire, que corría máis brisa, os ataques da mosca, dos tabans, desaparecían ou eran máis leves, e estaban aquí hasta que o sol empezaba a baixar e cos animais, verdad, baixaban de novo aos sitios de prados, non? Aí hai un conxunto de chozos ben impresionante, ademais hai unha brañeira enorme, sempre verde, non? E creo que me expliquei. E se non me expliquei ben, pois volverei a facer outro vídeo de outro xesteiro, porque cada parroquia tiña o seu, cada grupo, cada aldea. Entonces, ben, nestes círculos se metían o gando, e aquí quedaban estabulados durante un tiempo, ata que salía, que baixaba o sol. Ta logo, sabíabades dos xesteiros? Se sabedes algo, contarme, e así eu sei algo máis. Grazas.